Dende as filas socialistas piden calma ante as declaracións vertidas polo goberno local. O voceiro do PSOE da cidade ten claro que as cousas irán ben, pero teñen que ir paso a paso e segundo marca a lei. E, por tanto, tal como indicou a subdelegada do goberno, que é a representante do goberno do Estado na provincia de Pontevedra, os informes e os trámites que teñan que emitirse dentro do Ministerio xa están feitos, non? En menos de 2 meses. Repito para que quede claro. Falta para rematar o expediente o informe do Consello de Estado e, unha vez emitido ese informe, pois dictarase a resolución, non? Sinceramente, eu creo que non se lle pode pedir moito máis a un goberno que... Agustín Fernández chamoulle especialmente atención ás declaracións da alcaldesa en funcións, xa que di que, segundo as súas palabras, non entendeu ou non quixo entender as explicacións dadas pola subdelegada do goberno pasado venres. Que unha persona que é responsable de importantes competencias no goberno non entenda que estamos ante un procedimento reglado. E o procedimento reglado quere decir que hai un procedimento que ten que seguir un protocolo, que ten que seguir uns trámites con uns plazos que non se poden saltar. Porque saltar un plazo ou un protocolo pode dar lugar a abrir portas para posibles impugnacións e pode dar lugar a que miremos como el nosa se queda aí algún tempo máis simplemente por cometer un erro administrativo. Por tanto, hai que facer as cousas con moita calma, con moita tranquilidade, para evitar que se poidan cometer erros dos que logo nos podamos arrepentir, non? Agustín Fernández di que este procedimento poderá durar pouco máis dun mes e que a resolución está clara, que será o peche definitivo del nosa na ría de Pontevedra. O procedimento se está rematando, moi pronto haberá unha resolución, moi pronto veremos a ría libre de Elnosa, gracias ao traballo dun goberno socialista en Madrid. Falta solo o informe do Consello de Estado e, polo tanto, o mellor que se pode facer dentro do goberno municipal é non enturbiar, non? Esperar e non enturbiar. Esperemos que dentro de pouco podamos xa celebrar definitivamente esta vez sí que Elnosa se vai da ría. Agustín Fernández dixo que, con todo, agarda contar cunha resolución do expediente para principios do mes de setembro. Que aí arriba a veces sopla máis vento que aquí.